Seguimos entón con esta terceira sesión da tarde e o noso relator será Manolo Maseda. Manolo tamén forma parte, igual que nos comentaba Alberto Pombo, dese profesorado que acompaña o seu alumnado para que se acaba apropiando da lingua e tamén daqueles valores cos que el traballa. Ele é docente de música no IES do Milladoiro e tamén forma parte do equipo de dinamización da lingua galega, equipo que conta cun proxecto de radio que botaron a andar o ano pasado. Está na sonda xa Milla Faladoiro, a radio do equipo de dinamización da lingua galega do IES do Milladoiro, na plataforma, vou non pronunciar a galega, SoundCloud. Dicir tamén de Manolo, que leva na súa caixa de resonancia, a súa experiencia e o seu traballo no IES de Baio, como docente e como director. Ao presentar a Manolo e coñecendo un chisco do seu traballo, síntome na obriga de dicir que é burelao, armadanzas, músico entre bateas, bernardista, de Bernardo Penabade, regueifeiro, activista da lingua, da ecoloxía e do feminismo, un sulfatador de emocións. É desas persoas docentes que teñen como máxima que sen emoción non hai educación, e sempre desde as regras do xogo, do respeto, a creatividade, a paixón, o improviso e a improvisación, e a sensibilidade. Comentábanos Manolo informalmente, mais é ben serio e necesario que nos dicía que a radio xa ten un espazo dentro de moitos centros educativos do país e que é agora o momento de fornecer unha rede expansiva de recursos para traballar de xeito cooperativo, tecer redes de colaboración e dar a coñecer os proxectos realizados. Veo como un camiño necesario para transitar na normalización da nosa lingua. E da radio como axente normalizador, tecendo redes de colaboración, perdón, é do que nos ven falar Manolo 45 minutos, aproximadamente. A metodoloxía vai ser a mesma. Comentarvos unha cuestión, que enviaré delas á moderadora 5, Olga Patiño, a través do chat. Manolo comentábame que se podía ser que fora regueifando. Eu recollerei o que vos nos acheguedes e formularéllas ao rematar a súa intervención. Cando queiras, Manolo, e moitas grazas por estar aquí connosco. Bueno, bueno, Olga, notase que é amiga, sí, así calquera. Con esta presentación xa levanta o ánimo. Antes de nada, eso, obrigado a SPG, a CIGA e a todas vos por convidarme a estar aquí nesta palestra. Certamente, non sei se son a persoa máis axeitada, pero bueno, eu contaríamos a miña parte da película e agardo que non vos aburra demasiado. A cuestión, basicamente, é que levades unha xornada moi moi intensa, vexo eu, non? Sodes un montón de xente que estou vendo por aquí, algunha delas incluso coñecida. Darvos as grazas por estar aí escoitando ou polo menos tomando un café detrás da cámara, pasando un bo momento, bueno, pois coa xente que intentamos de algún xeito contar as nosas vivencias, que non deixan de ser pequenas illas nun arquipélago no que formamos parte todas e todas, creo, das persoas que estamos aquí hoxe, non? O compañero que falou antes, espectacular, te vimos escutando aí un anaquiño, e certamente a palabra clave creo que xa dixo el, non? A emoción, non é nada novo, é aristotélico, é algo xa que ven dos tempos, e se non hai emoción, non hai educación, e se non hai educación, non hai transmisión. E basicamente para transmitir temos que falarmos. Eu non sei outra lingua máis bonita no mundo que esta, que temos nós, que é o galego. E como tal, pois, como mestre de música, tamén atopo nesa lingua unha ferramenta moi poderosa a hora de poder facer pois toda clase de formas e contrarreformas para tecer versos, que é a poesía. Por iso creo que é tan importante o feito diferencial de que temos na Galiza, de ter unha lingua tan internacional e ao mesmo tempo tan acaída para a música, unha lingua melodiosa, e que neste caso, pois, a mí me toca falar desde a perspectiva da radio, non? E non sei se é posible que vos comparta aquí unha pantalla, porque, bueno, pois, para que non fora así tan aburrido, fixen aí unhas pequenas lapelas para seguir, a ver se somos capaces de ver todo e nos mirar. Está por aí un pequeno PowerPoint. Vese, verdade? A ver. Sí, vese perfectamente, Manolo. Gracias, Olga. Bueno, pues entón, se me escoite, se me ve, parece vos ben que comece, sí.
Pois é que cando se me falou de como plantexar esta viaxe ou esta proposta, era como unha ferramenta máis, non? Realmente a radio é algo atemporal, estamos na época do audiovisual máis rápido, son foguetes de imaxes e texto que pasan por diante de nos móviles, e, sen embargo, a radio ás veces ten ese punto anacrónico de, bueno, pois que está aí, que permanece, que curiosamente aínda é unha ferramenta moi, moi poderosa, moi intensa para poder seguir traballando nas aulas dun xeito moderno, porque temos outra cuestión moi básica, que é que todo o alumnado ten no seu peto, por sorte ou por desgraza, un teléfono móvil con capacidade para gravar, unha calidade moito mellor da que podíamos soñar hai 10 anos en calquera estudio de grabación de radio doméstico. Entón, pois é unha ferramenta, creo que temos moi, moi democrática e que é capaz de aglutinar un montón de proxectos en moi poquinho espazo, que é o peto dun pantalón. Como xa dixo aí a miña compañeira Olga, pois eu son Manolo Maseda, son mestre de música. E sí que é certo que este ano estou a vivir un cambio vital, que é mudar dun espazo máis rural á hora de ser ensinante, como era a zona de Baio, no que estiven ali destinado pois unha ducia de anos, no que se creou un proxecto cultural ao son dun proxecto educativo, que era un proxecto educativo baseado no centro como un contador cultural, non? E a partir de aí, pois naceron proxectos como a Regueifa, asignaturas de libre configuración como xestión cultural. E no meu caso, pois pola miña vocación de cara á imaxe e ao son, pois tamén impartía aulas nese sentido, non? E ao mesmo tempo era unha forma tamén de espallar e compartir coñecemento, non hai outra maneira de avanzar que partillando, non? Entón, pois conseguimos facer unha rede de xente que traballamos na Costa da Morte, pois formándonos en ferramentas audiovisuais para tentar aplicarlo ás nosas disciplinas, pero sempre cun vínculo en común, que era a lingua. O que tiñamos moi claro é que naquele espazo no que estábamos vivindo a lingua era normal e normalizada. E damos o salto este ano ao Milladoiro, felizmente atopo xente cómplice como Tina Formoso ou Mila Diéguez, activistas da lingua e da educación e da emoción. E claro, atópome con que de repente paso a diáspora, non? Eu como mestre de música atópome con casi casi as primeiras semanas como orfo, faltábame algo, porque realmente o alumnado non coñecía, por exemplo, a SES, non coñecía a Guadi Galego. De feito, tiño unha anécdota que unha das primeiros podcasts que fixemos este ano era unha entrevista a Guadi para presentar o disco Costuras, e a rapazada escribía Guadi con WADY. Cando lle contei, case me xa por si de risa, claro. Pero é sintomático do que estamos a viver, non? É dicir, saltamos de Baio ao Milladoiro, a ese cúmulo de pedras históricas nas que se pode divisar o horizonte, o español arrasa. De repente, na música desaparece o que é a cultura máis cercana ao que eu vivía e no que eu me movía, e empezo a coñecer grupos que me asustan, non? É dicir, parece, sentime vello, vamos a dicilo ben, vamos a dicilo claramente, sentime vello, o trap, o reggaetón, e sobre todo o que eles malamente chaman música urbana, pois pasa a españolizar ao 95% do noso alumnado. E esa é a nosa realidade actualmente. Por iso, pois, pensamos que a radio é un espazo no que podemos achegar ao alumnado pois a unha pequena visión igual, non sei, igual moi moi neste caso ambiciosa, pero si sí, cando menos dende o amor, o respecto e a complicidade para que poda achegarse a un lugar no que falar galego sexa algo normal, non? Con isto quero dicir que comezamos o curso nolas tres nos recreos con tres alumnas. A semana pasada éramos xa casi unha ducia e xa temos que romper o protocolo COVID, romper os grupos e facer espazos máis abertos. Por tanto, creo que é todo un éxito. Eso sí, agradecéndolle a Tina e a Mila a semente de vencer que puxeron xa o ano pasado na radio, non? A través, evidentemente, pois de moito traballo, moitas horas e moito recreo invertido. Pois, cando se fala de radio,
falamos de legislación tamén, é dicir, sabedes que hai un marco teórico dentro do que é o noso currículum educativo no cual podemos empregar a ferramenta da radio non somente como algo transversal, senón tamén curricular, non? E despois, unha vez feito isto, unha vez tecido os vimbios que vamos a traballar, a cuestión é crear. Ser canto máis creativas, mellor, e, sobre todo, ter as orellas moi abertas, porque, ás veces, o que a nós nos parece unha idea brutal para enganchar a rapazada, pode pasarlle, vamos, por unha orella salle pola outra, non? Entón, bueno, eu creo que é importante tamén estar atentos e atentas ao que está a suceder ao noso redor, non? Todo o que sinten, todo o que viven, todo o que partillan, é o que dicía antes tamén o compañeiro, o tema das redes sociais, non? É dicir, o debate eterno de se si os centros educativos podemos, debemos ou temos a obriga de adaptarnos ás novas tecnoloxías, ou indo máis alá incluso, se as equipas de dinamización podemos traballar con redes abertas en Instagram, etcétera, etcétera, non? Eu concordo co compañero anterior que teño clarísimo que sí, é unha cuestión de sentido común, que é basicamente unha ferramenta de uso, e creo que hai que tamén abrirlo ao debate nas CCPs e nos órganos consultivos dos centros educativos para normalizalos. Tamén hai que normalizar a comunidade para que entenda que ter un Facebook ou ter un Instagram ou empregar TikTok, pois, home, non digo que vaya para facer un claustro, pero polo menos sí para comunicar coa rapazada, non? E despois é iso, é dicir, crear e crear contidos e canto máis creativos sexan, creo que bastante, bastante mellores resultados vamos a obter, non? Por lo tanto, justificación ninguna, é dicir, se queremos normalizar a lingua, hai dous camiños que para min confluen dende hai anos, que o que malamente se chama ensino non formal e ensino formal, eu creo que hai que escapar tamén dese léxico que exclúe a formalidade do ensino non regrado, e tamén o que consideramos extracurricular co curricular. Eu creo que se metemos este dibuxo nunha centrifugadora e lle damos voltas, eu creo que sería o resultado ideal. Hai que combinar, hai que saber ser camaleónicas e, sobre todo, coller o mellor de cada árbore. Se fai falta facer un pues non sei, un inxerto e adaptarnos a unha nova forma de ensinar, creo que é o momento. É dicir, cando falo de ensino non regrado, falo de colaboracións con calquera outra asociación ou compoñentes que teñan unha entidade pedagóxica e, sobre todo, unha ideoloxía na que manexar a normalización da lingua. E cando falo de extracurricular tamén o mesmo, é dicir, non temos por que estar sempre co corsé do currículum apretados e apretadas pensando que non vai chegar o tempo para rematar pois a historia da música do barroco ou, no meu caso, o segundo bacharelato ou, no caso de lingua, pois, non sei, a sociolingüística que é importantísima pero que igual a podemos aprender a través da radio ou cualquier outra ferramenta, non? Entón, basicamente, para min, justificar o injustificable non ten sentido, é dicir, aquí a única justificación é ter o sentido común de queremos normalizar unha situación que non está normalizada. Eu, o que vos dicía antes, vexo claramente como na actualidade estou a vivir unha, non sei, dicir, é como asimilar unha situación que a mí me resulta moi complexa nun principio, que é que todo o mundo se fale español e que tamén ao mesmo tempo que haxa un rexeitamento claro, non? Dicir, cando me presentaba aí Olga, dicía que eu era burelao, e cando os de Burelas me falaban no temario de, non sei se daquela era COU ou terceiro de BUP, en lingua galega, dicíanos que era diglosia, que claro, que era un elemento que estaba acabando coa lingua e demais. Eu non sabía moi ben a que se refería porque en Burela non existía esa diglosia ou non había como tal, non? Ese auto-odio e esa forma de ver as cousas desde unha perspectiva máis reduccionista, que non ten outro sentido, non? E, se vou moi rápido, parádeme ou... Olga, como vas? Eu solamente te vexo a ti. Vamos ben. Imos ben. Tú vai-me dicindo, dime que paro, porque eu falo moi rápido, tiño ese defecto. Pois nada, estamos con ben saber, dicendo 19 deste mes, coa LOMLOE, e falando de currículum, falando de ferramentas, falando de espazos,
temos que saber culebrear. Eu penso que para avanzar temos que tamén ser valentes no ensino. Evidentemente, non estou invitando aquí a desobediencia social nin pedagóxica, pero sí que creo que todo ten un espazo e todo ten unha lectura. É dicir, no caso da LOMCE, perdón, na música, que era a disciplina na que eu dou, tanto en segundo como en terceiro como en cuarto da ESO, a música pódese falar a través da radio, non? Máis alá, indo máis alá e aproveitando esas fendas burocráticas que teñen as legislacións, nos conseguimos crear, por exemplo, se Chusen de Emaiseu, unha asignatura que se chama Regueifo e Improvisación Oral en Verso, que costou o seu traballinho, pero que ao final acabaron aceptándola, non? E quen di que mañán, como dicía Olga, se si facemos unhas achegas de construcción masiva entre varios centros para que a radio sexe unha disciplina tamén, pois poderamos facelo tamén, dicir, unha asignatura máis que no caso da LOMCE, curiosamente, era para complementar esa famosa obra de religión, non? Bueno, pois adaptemos logo a legislación ao noso benestar e sobre todo aos nosos intereses, non? Que eu creo que é do que se trata, que estamos nun marco legislativo que é teórico, pero que ao mesmo tempo podemos mudar, non? Non é inamovible. Falando de radio como ferramenta, pois aí o que vexo na radio é moi, moi básico. Vexo que podes empregar formatos diversos, evidentemente a linguaxe oral está é moi presente, aí a fonética do alumnado vese os dous segundos, escoitas os dous segundos de que zona está a falar ou en que lugares podemos ubicálos, pero isto non deixa de lado que haxa linguaxe escrita, é dicir, os guións hai que escribilos, hai que traballar os tempos, hai que facer unha escaleta, etc. etc. Como ferramenta, pois empodera o alumnado moitísimo, certamente ver como a autonomía do alumnado pode chegar a ser total, moi poquinhos meses, é alucinante. Control dos medios técnicos, das novas tecnologías, melloras na expresión oral, iso é tamén unha das funcións que ten a radio baixo o meu punto de vista. Hai unha proxección comunitaria, de repente sentimos que se pode facer tamén traballo real na comunidade na que estamos a desenvolver a nosa actividade pedagóxica, e ver tamén como esa proxección comunitaria é de ida e volta, é algo positivo a hora de ver tamén como podemos crear comunidades de aprendizaxe, non? A radio é un espazo, como dicía antes, moi democrático ahora mesmo, que se pode facer, incluso en protocolo COVID, moitísimas cousas, pois, online ou a distancia, non? É unha ferramenta que complementa calquera asignatura, e, basicamente, se non traballas de xeito colaborativo, é complexo que haxa aprendizaxe, se eres moi dirixista, que hai casos que pode ser así, seguramente o resultado sexa bon, pero a aprendizaxe non vai a ser tan brutal. É moi inclusiva, eu estou observando, por exemplo, que no nosso caso, no Milladoiro, moito do alumnado que ven é ese alumnado que, pois, nos recreos non ten con quen falar, atópase, pois, isolado ou isolada no centro, bon, pois, é un espazo tamén de clube, casi tribal, no que bon, cada persoa atopa o seu lugar e fai a súa proposta, non? E autoxestiónase, porque realmente a economía dos centros é a que é, entón, tens que buscar ás veces a fórmula para poder seguir medrando e seguir dando ao alumnado pois, o mellor material técnico, o mellor espazo, bueno, pois, crear un poquinho uns lugares máis cómodos para traballar. E o que sí que ten que ter é unha grande vertente de activismo, porque, como ben dicía, estamos sacrificando ou invertindo tempo de lecer do alumnado e noso, alén do que podamos facer en cada unha das nosas aulas, non? Polo tanto, a radio ten todo este carácter aglutinador que podemos ver aí, non? Podemos empregar as metodologías que nos queiramos, pero basicamente para mí non ten sentido que traballemos a radio se non vai haber unha aprendizaxe significativa. Se o alumnado non é activo ou activa, se non conseguimos que co paso do tempo sexan autónomas, que se traballe por proxectos con objetivos moi claros, pero ao mesmo tempo que poda medrar de xeito moi horizontal, como dicía antes, colaborativo e transversal, non? É dicir, ven a ser unha multiferramenta. Referencias en Galiza que eu poda ter así que partillar, vos, e vos deixo aí neste PowerPoint para que podades verlo máis adiante, se queredes,
Pois algo tan potente como o proxecto de Ponte nas Ondas, que leva moitísimos anos traballando xa no tecendo redes de colaboración entre as dúas beiras do río Miño, pois é algo alucinante, é algo que xenera pois aínda creer no activismo pedagóxico e social, non? E ao mesmo tempo temos aí o proxecto Neo de Burela, que ao mesmo é algo que cruza barreiras dentro do noso camiño como lingua internacional, e que fai programas en directo co Brasil, fai programas en directo con Timor-Leste, bueno, é un alumnado moi diverso tamén, e para min o proxecto Neo ten un punto plus a maiores, que sería que traballe con ese alumnado que ten eso, pois moitas diversidades á hora de afrontar o sistema reglado, como é alumnado que está en PEMAR, alumnado que de incorporación tardía, no caso de Burela, pois moito alumnado cabo-verdiano que ven de outro lugar e que hai que volver a alfabetizar, non somente porque non falen portugués, que sí que falan portugués, senón porque non saben a escrita, non? Alumnado que chega con unha idade xa avanzada, de 14, 15 anos, e que se acolle ao proxecto Neo como un espazo de aprendizaxe dende o respeito e dende o cariño. Coac FM tamén é unha das referencias para nós á hora de ter formación. E despois a radio na biblioteca, que é algo que xa é máis institucionalizado do que vos falarei agora de seguido. Para poder montar unha radio, porque igual alguén de vos, despois de escutar isto, lle apetece, lle presta, ou lle atopa complicidade no centro para poder facelo, é algo que podemos artellar de xeito moi discreto ou de xeito despampanante, dependendo sempre do orzamento que teñamos. Por poñer un caso, é dicir, un micro de condensador, unha tarxeta de son, un MP de micro, asociados a un computador que teñamos no centro, podemos sacalo xa por 100 euros. É dicir, non é algo que non sexa asumible por calquer departamento, vexese de música ou incluso as equipas de dinamización. Ora ben, se temos que facer unha radio un poquinho máis potente, na que teñamos que aillar espazos, na que teñamos que poñer pois 6-7 micros para poder facer programas en directo, aí eu xa me iría a proxectos como o que vos falaba antes da radio nas bibliotecas, non? É unha forma de que os cartos que son de todas e de todos se podan invertir neste caso no centro educativo que teníamos a traballar en complicidade sempre coa biblioteca, non? No noso caso no Milladoiro foi así, é dicir, o ano pasado pediron a axuda, fixeron un pequeno proxecto e concedeuse o orzamento tanto para facer os obradoiros como para montar a propia radio, non? De calquera xeito, eu sigo pensando que se non conseguimos que a Xunta dote os centros de radios a través deste tipo de líneas de axudas, non debemos de tirar a toalla e pensar que por 100 euros atopamos un equipo moi básico de podcast que nos vale para traballar. E entón, bueno, pois chegamos á parte de que falamos de legislación, falamos de como embeber ou como indexar as radios dentro dos centros educativos, falamos tamén de que necesidades técnicas temos ou orzamentarias, e agora creo que é o momento de falar de que se pode facer unha vez que tens a radio feita, non? E a básica que todos nos vegas en mente é a palabra radio, non? Coller e dicir, bueno, pois facemos un programa diario, ou un programa semanal, ou quincenal, ou que sexa, pero que teña unha continuidade, ten que ser unha programación. E o alumnado pode xa entender o que é a linguaxe xornalística, e pode coordinar os contidos, diversificar, e ao mesmo tempo podemos facer o que é emisión en rede. A día de hoxe é moi sinxelo, é gratuito, e podemos lanzar a través de internet o noso propio programa, insisto, semanal, quincenal, mensual, trimestral, ou como os que consideremos. Eu aquí tamén vos deixo un programa que estamos traballando cunha rapaza, que é un diario que la vai facendo, unha estudante, e que é ela mesmo que o autoxestiona. Por iso digo que, neste caso, é unha nena de segundo bacharelato, pero que comezou na radio este trimestre. E bueno, a súa maneira de ver a radio para nós é brutal. Nós o único que facemos é acompañar un pouquinho e xa boa sola. E é o seu programa de radio personal e a súa forma tamén de ter un diario aberto ao mundo en galego,
cousa que no seu mundo habitual non o fala. É dicir, son a maioría das nenas e nenos que están no programa de radio agás no espazo que compartimos e que partillamos na radio, fala en español. Ou seja, que para nós é unha gozada que neses momentos, polo menos, pensen e falen e sintan en galego, non? Outra fórmula tamén que eu traballei co alumnado de Baio é unha proposta de intervención sobre paisaxes sonoras, non? Basicamente, tratábase de poñer en valor todo o patrimonio material que tiñamos na contorna, pois a través de un traballo moi sinxeliño, que era o alumnado iba, por exemplo, aos batáns do Mosquetín a gravar como os batáns batían co río na lá, sacaban unha foto, xeolocalizaban e ao mesmo tempo escribían un texto que despois lían e o metíamos en radio. Facíamos un QR, elaborábamos un QR e na páxina web do Son do Rural ou no WordPress que fixemos, automaticamente aparecían todos os espazos no que traballábamos ao son do patrimonio, non? É algo que se fixo durante moitos anos cun proxecto moi interesante que fixeu Xoán Xil sobre paisaxismo sonoro e sobre espazos partillados tamén no que a xente subía e que por desgraza a día de hoxe non está visible na rede. E outra forma tamén de traballar. Cantada Piosa é un dos dolmes míticos de Galicia Bueno, situado na aí está provincia escoitando, de por Vigo, exemplo, unha enclavada voz. preto dos dolmes de Pedra Vixía e Pedra da Lebre, e foi estudado polo matrimonio de arqueólogos Leisner no 1933. Nese caso é a Arca da Este é unha Piosa forma de monumento histórico que estuvo e iríase colocada na despois Plaza Blanca. ao QR para ver as fotografías que fixo o alumnado ou se queren meter un vídeo ou quixeron facer, non? Entón, é unha ferramenta a radio que complementaría neste caso a escola de a aprendizaxe de historia e de conhecimento do medio, non? O que estás escoitando agora era o sonido, o son que había nese momento cando elas foron quitar a fotografía. Entón, con isto, facemos o QR e estamos pensando e valorando facer o mesmo, pero en ámbitos máis de cidade, como pode ser o Milladoiro, non? Creo que tamén é interesante que entendamos as paisaxes sonoras como algo de estudo que nos identifique tamén antropolóxicamente, non? E despois temos o que sería o podcast, que tamén o traballamos este ano co alumnado. En moi poquinho tempo se monta unha idea, xa podemos traballar a necesidade educativa que teñamos para poder valorar en que espazo queremos incidir. O bon que ten o podcast é que non ten por que ser continuado no tempo, non é como o programa de radio que case te obriga a ter unha programación sistemática. Podemos localizarlo, evidentemente, en páxinas de libre acceso. Descárgalo, lévalo no móvil, manipúlalo, reprodúcelo, compártelo. Tiene un poquinho algo que está, bueno, un podcast a día de hoxe, aínda que tamén son antigo, síguense empregando. Por exemplo, empregos para a historia da música. O alumnado colle e fai o seu anaco correspondente e automaticamente partillámolo na aula virtual para que os demais o poidan escoitar, non? É unha forma tamén de que falen en galego. E indo máis alá, podemos observar como ese estudio de radio pode acabar sendo un pequeno estudio de grabación, non? Aquí deixo vos dous exemplos sobre dous videoclips que fixemos en Baio, no cal o alumnado pois cantou, tocou instrumentos e gravou nese espazo de radio. No caso da canción Xente, fíxose durante o confinamento, tamén con vídeos das familias e da xente que comparteu experiencias co centro educativo, e o outro é un videoclip que se chama O Son do Rural, que é sobre unha canción francesa a que mudamos a letra, non? Conservamos o que sería a instrumentación, a fase instrumental, e metimos letra por riba. A ver si avanzamos, porque isto creo que temos tempo aí. Outra das disciplinas que traballamos tamén no na radio é o teatro radiofónico. Ahora non sei se existe, pero antes na Galega había un certame de teatro radiofónico, creo que dentro do Diario Cultural, e foi unha forma tamén de que achegáramos ao alumnado
Bueno, pues a ilusión por facer teatro ao mesmo tempo que estábamos traballando contidos moi transversais, non? E comezan a entender o código expresivo, elaboran guións teatrais, ou ben os adaptan, e aprenden a dramatizar, empregamos efectos sonoros, e ao final de todo tamén se traballa, pois iso, unha mestura para ter un produto máis elaborado, e masterizar o produto final, digamos, pois dun xeito tamén colaborativo. O alumnado aprende a manexar programas como Audacity ou Reaper, que son programas de edición de audio gratuitos e que están de disposición a descarga, non? Non ten moito defeito, creo que o Audacity está na maioría dos ordenadores que deixa a Xunta, xa preinstalados, non? Como programa de uso. Escoitamos un anaquiño que temos aí tamén no... A segunda se tan amable. O meu rapaz e Maceu imos a que nos revisen a próspera. Imos ao piso 3. Ai, Xesús, eu a segunda. A sexta. No! A novena, então. Bueno, pues este traballo, por exemplo, foi o ano pasado, foi autónomo, totalmente autónomo. O alumnado iba á radio, mesturaba, facía no seu momento, e creo que rematouse finalmente nas súas casas, incluso, porque cañónos a pandemia. Aquí tamén aparece o relato, eu aquí deixo vos un que me parece brutal, de Teresa, unha alumna de primeiro bacharelato do ano pasado de Baio, que deu a súa impresión sobre a pandemia. Realmente, o que fai a radio, baixo o meu punto de vista, é para este alumnado, como é o caso de Teresa, que non é moi participativo na clase, porque igual pues, ten vergoña ou porque bueno, non lle apetece expoñer os seus sentimentos así en directo, sorpréndete con xoias como a esta, pois a través dun correo electrónico no que che manda o texto e tamén che manda xa grabado o seu relato, non? Entón, tamén é unha ferramenta, digamos, de camuflaxe. Para min a radio a veces empodera de tal maneira o alumnado que está silenciado, ben sexa pola dinámica da clase ou pola súa propia idiosincrasia, non? E atopo isto, esta xoria que vos poño aquí porque me parece unha maravilla, non? Non sei se estáis escuitando, que escoitas aí. Si alguén me está escuitando dende algún remoto reconcho do universo. Si, escoitase ben, Manolo. Sí. Vale. Así eu desafogome e vos, non sei, quizáis vos sirva para non acabar como miña especie, os seres humanos. Veredes. Nós vivíamos nun planeta que chamábamos a Terra. Ben, pois aí está Teresa, na súa casiña, en pleno confinamento, mandándonos estes relatos maravillosos, porque aprendeu previamente a traballar na radio, e simplemente na súa casa o gravou con un micrófono dos cascos, editouno e xa entendeu a propia linguaxe do formato relato e do formato teatro radiofónico, non? E antes, cando falábamos da capacidade que tiñamos para facer unha revolución coa radio, é precisamente a través do traballo expansivo, da colaboración, non? Hai moitísimos centros en Galiza traballando en formatos de radio, con ideas boísimas, con proxectos alucinantes. O que pasa é que, eu volvo a dicir, seguimos sendo illas, non formamos arquipélagos, e aquí é un exemplo que nos sucedeu este Nadal no Milladoiro, porque pensamos que se iba a rematar o curso, e se iba a rematar o ano Carballo Calero, perdón, e non tínhamos feito nada. Entón, ocorreuse nos lanzar así unha mensaxe ao mundo dicindo que, bueno, que nos apetecería facer un repositorio para partillar, un repositorio no que compartir lecturas sobre Carballo Calero. Xa vimos que había outros feitos, de feito, non queríamos facer o mesmo, senón que fosen pílulas máis, digamos, de aproveitadas para o ensino de cara á lingua ou a mesmo ao teatro ou á música. E levamos a grata sorpresa de que responderon 32 centros de toda Galiza en tempo récord. Foron 2 semanas,
E montouse isto que vos vou mostrar agora. Non sei se agora se ve, creo que sí. E un espazo no que de repente atopamos poesía, teatro, ensaio, narrativa, un programa de radio que fixeron dende Radio Burela, dende o proxecto NEO, en colaboración con nós, e no que, como vos digo, se fixo grazas ao activismo de 31 centros educativos de toda Galiza. Cada un coa súa radio, cos seus recursos, tentando, pois iso, sumar forzas para deixar unha pequena homenaxe en forma de follas de carballo sonoras para que este ano non pasara tan, por desgraza, tan desapercibido nun autor tan importante para nós como era Carballo, como era e como é Carballo Calero, non? Pois bon, un poquinho esa é a idea que eu penso que sería xenial poder partillar e poder sementar, que todo o que fagamos sexa expansivo. Todas as ferramentas educativas que se nos ocurran e que poidamos subir, pois o único que fan é construir referentes e construir unha narrativa realmente no que vexamos que a lingua ten poder e que a lingua, neste caso na radio, vale para traballar pois todas as disciplinas imaginables. Sobre todo desde o punto de vista en que traballar dentro de un espazo creativo vai nos dar que facer igual ao comezo un pouco de traballo a maiores, pero despois o que vamos recoller desa semente vai ser moito máis potente. Non? Eu creo que difundir ese tipo de repositorios e partillalos, sexan do que sexan, creo que é a fórmula que temos que traballar en tanto en canto temos un montón de radios espalladas polo país, non? Radios que insisto, tanto en primaria como en infantil como en secundaria, fan traballos brutais. E que poden ser, ao mesmo tempo, radios que fagan colaboración con outro tipo de radios máis profesionais. E outro tipo, xa estou rematando, que creo que temos que ter un espazo de tempo para conversar e partillar, outro tipo de actividades que podemos facer ou propostas que podemos facer coa radio, pois o tratamento de contidos curriculares, como vos dixen antes, por exemplo, aquí vos deixo unha historia do medievo desde o punto de vista musical, traballar as historias de vida, que é algo que creo que para o alumnado, no noso caso, que ven de moitos países, dademos conta que o Milladoiro, para min foi casi como volver a estar en Burela, pero moito máis magnificado, porque ven xente de Brasil. Eu nunha clase de terceiro da ESO, teño alumnado de Brasil, de Cuba, de República Dominicana, de Perú, creo que tamén de Argentina, de 15 alumnos que comparten un PEMAR, 10 son de fora de Galiza. Os 5 que hai de Galiza falan español. E, sin embargo, unha nena que é da República Dominicana fai un esforzo brutal por falar galego. Entón, esas historias de vida contadas en galego axudan tamén un poquinho a ver como é esa viaxe de ida e volta, non? Os audiolibros tamén é unha forma interesante de traballar, sobre todo con alumnado que lle coste, por exemplo, ler en privado e que queira facer exercicios de lectura. A partir de traballar a radio con audiolibros, observamos que moitos nenos teñen necesidades de audición a linguaxe. Moito alumnado incluso que chegou a secundaria sin ser atendidos por logopedas e que eran cousiñas moi, creo que bastante fáciles de corrixir, xa escolleran antes. É que creo que neste caso a radio as magnifica, porque claro, prender nunha S, nunha R, etc., pois ás veces pode ser unha barreira importante para elas e eles, pero se aprenden a conlevalo e, sobre todo, o poden corrixir, é unha boa aprendizaxe, non? Despois tamén as lecturas de tránsito que podamos facer entre alumnado de secundaria e primaria para poder gravalas, mandalas. Ahora que estamos en confinamento, por exemplo, dende normalización do noso centro, queríamos facer unhas lecturas para mandar o alumnado da escoliña que hai en frente do instituto, pois, dende contos que nos vayan mandando, nos lemoslos e poder facer despois unha montaxe audiovisual. E as regueifas, pois, que vos vou dicir das regueifas? A radio e as regueifas, pois, van casi da man, non? É dicir, poder gravar e que escoitar e deixar un pouso gravado aí, pois é un luxo, non? Ter esa facilidade para poder gravar. E despois na actualidade, pois o alumnado que fai dobraxes de películas, memes,
todo o que sería relacionado co humor, pois eu creo que a radio está aí para acompañaros, non? Unha ferramenta máis e que sen darnos conta, pois o fan xa directamente co móvil, non? É alucinante. O que pasa é que fan moi pouco humor en galego e hai moi bons referentes que temos que potenciar. Bo día, Xandiño. Primeiro de nada, como todos os martes, grazas por sintonizar a radio da música. Un día máis, estamos aquí ás 10:30. Eu son Cecia Vieites e isto é a Mafia do Medievo. E hoxe imos xa dedicar o programa a polifonía na Idade Media. Para iso, contamos con Laura Alonso, unha experta na materia. Bo día, Laura. Moitas grazas por aceptar a nosa invitación. Ben, pues este sería un exemplo, por exemplo, dun programa de radio de segundo bacharelato que se estiraron elas e que falaban da música, neste caso, do medievo, non? Pois estou chegando xa ao final e creo que o máis interesante desta historia sería o debate que podamos ter, porque realmente é onde está o aprendizaxe, non? De poder contestar e falarmos de como vemos as cousas, de como a radio pode ser unha ferramenta de transformación e de explosión á hora de empregar a nosa lingua, non? Pois iso, a linguaxe radiofónica certamente ten uns códigos, e o alumnado ten que entenderos tamén. Eu creo que tamén unha aprendizaxe de outro tipo de fórmulas de como falar, de como expresarse, e sobre todo de non ter cancelas, de que sepan que a radio é unha forma de criticar e de avanzar no que puidamos dicir. É dicir, eu creo que o coñecemento da linguaxe radiofónica sen crítica non tería moito, moito sentido, non? E entenden o que é o traballo cooperativo e a autoxestión, melloran a comunicación en galego, que é algo dos que estamos a falar aquí, para que sexa, digamos, no milladoiro é algo que eu estou no vendo día a día, así que é certo que van mellorando. E aprendemos máis nós delas no uso das TICs, pero ainda así partillamos coñecemento. Poñemos ou tentamos poñer en valor a identidade e a nosa cultura onde estamos a vivir, non? Pensar un pouquiño globalmente, pero actuar localmente. Sí que vexo que hai un empedramento do alumnado a nivel anímico, a nivel de que se cheguen á radio como un espazo de convivencia, un espacio de tranquilidade tamén. Compartimos tamén os dous mundos, o traballo teórico e o traballo práctico, é unha fórmula tamén de compensar tanta teoría. E finalmente é unha aprendizaxe significativa en toda a regra, porque se non se divirten non veñen, é voluntario e está claro que se o alumnado non se achega é porque non conseguimos captalo, non? E neste caso na Radio do Milladoiro estou vendo que eso, cada día chega máis alumnado petar a porta e iso é de agradecer. E nada, eu en principio fun demasiado rápido, creo, dixer, bueno, estamos aí a 3 minutos, E igual metí moita densidade, disculpade se vos abrumei moito, porque realmente non sabía moi ben por onde tirar nesta conversa de hoxe, pero insisto, creo que a radio é un espazo moi sinxelo, é unha ferramenta moi democrática, moi acaída para traballar a lingua, para normalizar a nosa comunicación co alumnado tamén, non? Na horizontalidade, que vexan que estamos con elas e non que estamos sempre dende a palestra. E nada, deixo vos agora aquí un espazo para que me diga a miña compañera Olga que teño que facer, se contestar ou regueifar ou que facemos. A lea da Regueifa me tiches má min, Manolo. Creo que nunca tanto mal se lle fixa a Regueifa por como que vou facer eu agora, collendo a palabra as compañeiras e compañeiros que foron facendo algunhas achegas. Se alguén máis quer ir achegando algo, a lembrade o que a través de Moderadora 5, e se queredes en Regueifa, Entón, Patricia Varela, contanas. O Manolo de Maseda, a Regueifa obrigou, como xa utiliza a radio, o de Zas moito falou. O de Zas moito falou, a Patricia Varela pregunta, que o que máis lle gusta a Maseda do grande mundo da radio, e tamén o que lle gusta ás mozas do Milladoiro e aos exmozos de Baio da radio. Bom, rimar con radio é complexo, A rima con radio... Xa xa para diante, Manolo.
Eu vos dicía, é dicir, estou recén chegado aquí a Milladoiro e insisto, o discurso do alumnado é un discurso potente que teño que dixerir aínda. Teño que agradecer moitísimo, como vos dixen antes, as minhas compañeiras de dinamización que son unhas loitadoras e que levan aí facendo, desbrozando no Milladoiro moitísimo tempo, pero que aprendo delas é que, sobre todo, a sensación que eu teño tanto no alumnado de Baio como no alumnado de Milladoiro é que se relaxan. E para min a relaxación é un factor interesantísimo para poder traballar de xeito moito máis conectado co alumnado. É dicir, a regueifa tamén para min é outra ferramenta de relaxación que pode ser incluso máis hipnótica, non? Porque vai acompañada da retaíla. Pero sí, que eu creo que a forma de aprender de xeito relaxado é quizás o que máis me chama a atención dos dous mundos, non? A pesar de que son dous mundos de moi dispares, tanto Baio como Milladoiro. Tamén nos comentaba Patricia, a xeito de reflexión por achegala, que a súa experiencia coa radio non puido ser máis exitosa. O alumnado de Carballo apaixonouse totalmente con ese formato, tantos da ESO que acabaron sendo auténticas expertas en editar e facer entrevistas, algo que ti tamén comentabas, non? Que ias comentando de como se ian empoderando ou eles e elas collendo o temón, e chegando a votar o profesorado do estudio por non ser necesario. E na FP básica, que chegaron a converterse en auténticos e auténticas reporteiros e reporteiras a pé de rúa, tal e como ti decías, que podía ser adaptada á motivación da rapazada. Patricia, unha cuestión que tamén nos achegaba era que ela propuña votar abaixo a oratoria. Non sei se lle queres facer tamén algunha achega a Patricia antes de pasar á seguinte regueifa. Patricia é unha muller brava, atrevida, botar abaixo a oratoria, Dios mío. Non, está xenial. Eu que comenta Patricia é 100% verídico. O empoderamento do alumnado, e máis, eu creo que se houvese unha programación de radio que houvera que programar para mandarlle a inspección, eu poría xa como objetivo número un fora o profesorado. Non? Se conseguimos que nos voten da radio, quer dizer que fixemos ben o noso traballo. Son autónomas, son creativas e queren construir na intimidade, que tamén é un dereito do alumnado para poder seguir facendo eso, espírito crítico, liberdade e demais. En tanto, en canto falaba tamén Patricia de facer entrevistas e poder leválas dun xeito gratuito e democrático ás aulas, eu vexo un exemplo moi para min que lle levo dando voltas estas dúas semanas concretamente, é que ainda falei onte cun compañeiro, cun compañeiro común, con Nel. Porque eu vexo que o alumnado aquí non escoita música en galego, non? Non escoita música en galego, entón estaba dando voltas como facer na radio para que escoite música en galego e ao mesmo tempo que non seña forzado, non? Que non sexa aí unha manipulación tan flagrante, non? E tamén falei con Bocixa, que documentou moitos concertos e temos tamén pezas audiovisuais moi interesantes da súa man e outras moitas que están tamén nas redes colgadas e ando a dar a voltas a unha historia que igual vos me dicís, pois mira, é boa idea ou mala idea, non sei que vos parece. É tan sinxelo, coller un teléfono móvil, un telemóvil, e en 10 minutos chamar, por exemplo, a Uxía, a unha compañeira que é cantante, non? Tanto Pedreira como Uxía Senlle ou Wadi ou Sés ou calquer outro artista do programa musical galego, e que o alumnado fale directamente con el sin que estemos nós e que se grave esa conversa, porque non se coñecen, e que cada un destes artistas lles diga a este alumnado quen son e que pretenden. Non sei, eu creo que o discurso que temos dende o mundo da cultura e o mundo da educación parece que vai camiñar xunto, hai un momento no que o alumnado perde esa conexión. E nos libros de texto, cando eu, pois iso, botas man de libros de texto para falar de música, pois ainda aparece Berrogüeto, que me parece xenial, e Voces Teives, que me parece espectacular, pero tamén hai que falar de Berto, e hai que falar de Bollanga Costova, e hai que falar de outras realidades que son moito máis cercanas ao alumnado. E a radio, eu creo que sería un espazo brutal para que partillemos este conhecemento común, levando ao meu terreo, insisto, desde o punto de vista egoísta, de que o alumnado coñeza música en galego. Pois
Pois é unha boa proposta a que deixas aberta, entón, enganchando, inda que temos outra máis, enganchamos Carregueifa do Nel e poñémoslle a súa geada de Ribeira, se que nos sae, entón destrozamos a geada máis a Regueifa. Parabén Manolo Maseda, sempre dá justo escoitarte, nisto da emoción e a linjua es verdadeiro estandarte. E aquí vai a miña pregunta para que dé a solución e para que así o jalejo a todos cheje con ilusión. Porque os das outras materias, aínda que ti sexas a sesión, lles deixan pros de jalejo, isto da normalización. Non sabía que estaba aquí nel, a verdad que non sabía. Bueno, pois un saludo nel. Menos mal que falei de ti, ben, se falo mal, mi madriña. Pois, eu levo, pois iso, no ensino bastantes anos, como docente de música, e non sei por que sempre estiven pois sendo satélite ou formando parte da equipa de dinamización. Tamén digo que é certo que, en contraposición ao que di nel, nos últimos 8 anos que estiven en dinamización lingüística non había ninguén de galego na equipa. Ou seja, que era ao revés, non? Polo tanto, eu creo que as outras materias, especialmente as científicas, que a veces pensamos que matemáticas ou física e química non son materias nas que se deban de chegar moi a miúdo ás equipas de dinamización, pois no meu caso de Milladoiro, Mila Diéguez é de matemáticas. E fai unhas enquisas sobre a lingua que me parecen, vamos, imprescindíveis. Por lo tanto, cal é o objetivo nel? Sulfatar. Eu creo que a cuestión é enganchar a xente de xeito que non vexan tampouco a dinamización lingüística como algo protocolarizado, algo fechado e algo, sobre todo, de obriga de cumprimento, non? Eu creo que aí está quizás a dicotomía entre traballar o que sería, vale, temos que facer un calendario para que ao final a Xunta nos diga que sí que traballamos e que nos dan un diñeiro X, que sempre é pouco, tamén cabe decir, pero sí que se vexa tamén como parte do activismo. Eu sempre vin a dirección lingüística como activismo, non como algo que tivera que facer porque me obriga a administración, non? Entón eu creo que aí sí que é onde hai que sulfatar bastante. Sí que, bueno, é certo o que comentaba Nelly tamén que en algúns lugares pois xa a xente empeza a ser de outras materias e que mesmo lles gusta e o alumnado tamén o percibe de xeito diferente. Chéganos por aquí outra regueifa, medio de parabéns. Eu síntome, é que eu suspendí música de magisterio e a profesora mandoume repetir a canción cando cantara aquela me mandara. Imaginadvos o que o papelón que como me sinto. Dinos Pilar Ponte, falouche ben o Maseda, fixo culebreando, levamos radio nas veas para ir normalizando. Dille algo, tío, Manolo. Ah, que bonito, radio nas veas. Pois, certamente, hai outro compañero que tamén cabe citar, que fixo moito pola radio no país, que é o meu compadre Xurxo Souto, e que tiña un programa tan bonito como o nome, era Aberto por Reformas, non? Pois nós temos que, non como os portugueses, reformarnos no sentido de xubilarnos, senón que facer reformas estruturais. Eu creo que a radio é sangue, o que dicía, as veas abertas, e tamén ter moi claro que as antenas van cara ao mundo, e as raíces témolas na terra, e a terra é a nosa lingua. Polo tanto, se temos que dicir algo sobre a radio, é que o que me alucina, co paso dos anos, é que sigamos a falar dela, que é un elemento que non pasou de moda e que o alumnado teno como algo moi, moi, insisto, moi normalizado, nunca mellor dito. Remata Chipilar, este grande burelao, nisto da linjo é campeón, preo importante, onde vai o acordeón? Ai, mamá, é boa verdade, ó. Mira que teño ganas de tocar, de verdad. Tiño, se queres, ou que alguén meta unha pregunta, ou unha cuestión, ou algunha para un peche. Ademais de agradecerlle a todo o mundo a súa participación, e a Patricia, a Nel e a Pilar, pois tamén o esforzo que fixeron para eu acabar yo destrozando. Pois o acordeón, ao mesmo aquí non o teño. Pero, se queres, cantamos ti e Maseda xuntos, porque con ese timbre de voz e con esa forza que tes,
Anaquí no te hablo, no hay ninguém, ¿eh? Pues digo. Déjanos ir a Vidal aquí con una pregunta para salvarme a mí. A campaíña que me salvó. Pregúntanos, Ira, ¿cómo fue hacer notar a presencia de radio en el centro? ¿Cómo vestí? ¿Se nos recreos? ¿Se tentar tener un estudio de radio como lugar de encuentro y concursos? ¿Cómo fan no Milladoiro? Además de darchos parabéns, pregúntanos estas cuestiones. Pues mira, eu o de visibilizar o traballo feito na radio, creo que será, eu teño unha teima que fago tamén expansiva aquí a todas e a todos vós, que quero eliminar os timbres dos centros educativos. Os timbres son marciais, os timbres son elementos disruptivos e deberían ser ilegais. Entón, no canto de ter timbre educativo, ter un elemento sonoro que nos poda servir para difundir mensaxes de ánimo, bons días, que nos faga sentir persoas, en definitiva. Non? Entón, creo que o que sería ideal é que eses timbres da época franquista vayan saindo dos centros e que podamos ter altofalantes nos que saian linguas tan bonitas como a nosa, non? E xa para rematar, pregúntanos Sara por Rit Marchena, deixache aquí Manolo. Está Sara aí tamén, joli, que guai. Que quedou todo moi claro máis. Vai outra pregunta e con isto xa dispara ela. Que nos explico Manolo aquela foto do carro? A foto do carro? Ah, do vídeo. A moza no dos sons, no proxecto dos... despois do proxecto dos sons. Voxe dicir unha cousa, para ti Sara Marchena, vas ter que darlle ao play, e así non queda pena. Se lle das ao play, é un videoclip moi interesante dunha canción dunha cantante que se chamaba Sas. E a broma facíamos porque nós éramos do concello de Zas, non? E dixe Sas. E a canción é unha canción que foi un hit europeo, non sei se foi hai 2 anos ou así. Entón, nós o que fixemos foi mudar esa letra, gravala no estudio de grabación e facer un videoclip moi interesante. Pero Sara, despois, se non, mandocho por WhatsApp. E que tampouco sei, Olga, se queredes deixar colgado aí ese PowerPoint ou vos vale para algo, ou mandádelo por correo, como que irá. Sí, despois colgaremoslo, mesmo podemos, bueno, facer unha, con todas as achegas das persoas que participaron, mandar unha ligazón a onde o colguemos. Sí, despois... Na página de recursos que temos, se a ti te parece ben, neste caso sí, e tamén a Alberto, que comentario, e máis a Elsa. Entón, pois, se non hai nada máis, pois moitas grazas, Manolo, por estar aquí con nós, por compartir estes recursos, que quedarán aí pois, tamén na nosa página. Graciñas a todas e a todos, e agora, pois, imos seguir con Anxo Terán, e con Sa Seco que nos veñen a falar da liña do galego. Pois moitas grazas Manolo, se queres algo máis, si, contanos algo máis antes de ir a todo o mundo, pero sobre todo a ti, a ti digo que estás regueifando, non? Moitas grazas, compañeira. Grazas a Olga Patiño, que me encantas ti, a mija, que me quito o sentiño. Moitas grazas, Manolo. Eu pensei que me ia librar. Forza aí. Grazas. Veña, se queres continuar, senón vémonos noutra. Obrigado. Tiño que ir ao teatro. A cultura é segura tamén, eh? Sí, sempre, ademais.